O Fitch regresa moi en serio a Chantada a vindeira fin de semana con 3 días de propostas musicais e lúdicas que novamente se repartirán en múltiples escenarios do municipio. O festival, que naceu na liña independente e dende as inquedanzas musicais dun grupo de xente da vila, respecta o seu estilo e achega variedade de propostas. Formacións como El Lado Oscuro de la Broca dende Zamora, Turmalet dende Madrid, Peineta dende Cádiz ou Cadet GSI e Espejos e Diamantes integran tan só unha parte do cartel do Fitch do 10 ao 12 de agosto en Chantada. Está seguindo un pouco a línea do ano pasado, que xa foron 3 días, así o formato, digamos, venres na Plaza da Paz, xa así un lugar asiduo de concertos e demais. Sábado xa un pouco máis un día completo de festival, no que actividades máis na que incluímos cousas así para nenos, como un obradoiro que se dá no casino pola mañá, desde as 12, entrada libre, na que rapaces de calquera idade haberá oco para participar, e vamos adiantando na que se traballará sobre o vento, non? Con materiais de refugallo e demais, con entrada libre de entrada e de saída. Despois sí que pola tarde xa comenzará, digamos, o núcleo grosso de concertos a de Casamedo, un formato que xa o ano pasado pensamos que funcionou bastante ben, para o que haberá desplazamento en autobús. Este transporte sairá dende a terraza do casino e xa entrada a noite o regreso, igual que o venres as actuacións nocturnas repartiránse en distintos pubs da vila, tal e como se irá anunciando estes días. Varias formacións e músicos locais tomarán partido no Fitch, como ven sendo habitual. Creo que estamos en 17, 18 grupos, un pouco con moita variedade de estilos, e pouco máis, bueno, as zonas que comentamos, dicir que o domingo, na plaza do centro, na zona peatonal, rematará ali a festa tamén con outro concerto, máis DJs, nas que mesturamos un pouco con un concepto máis roqueiro de festival, con outras propostas máis electrónicas, que creo que poden dar cabida a todos os gustos. Moitas das actuacións serán de balde, agás a entrada ao groso do festival, que se desenvolverá no espazo aberto onde se sitúa a de Casamedo. Serían 6 euros para un día, 10 euros para os dous, nos que cubriríamos o acceso ao festival e o desplazamento en autobús. Tamén dicir que para o aloxamento, para alguén que veña de fora ou que sexa, facilitamos unha acampada libre. Será no contorno do Sangoñedo e conta coa colaboración do Concello, que agradecen dende a organización, o mesmo que a de colectivos como a empresa local Velaísca. Cal é o espírito que ten esta organización? Sí, bueno, basicamente o que supoño que será o que vos contestamos todos os anos, non? Xente que estamos, digamos, vinculados de alguna forma ao mundo da música, que nos gusta que se fagan cousas, que nos gusta ir a cousas fora, e que a vez creemos que é posible facelas aquí. O grupo, sí que sempre se suma alguén se cae por motivos persoais, por motivos de disposición ou motivacionais en algún momento, pero bueno, sí que, non sei se dicir nomes agora, pero sí que Andrea, Muki, Quinzán, Daniel Arias, Lúa, por suposto, neste caso eu. Este ano, quizáis especialmente tamén, gustaríame dar agradecemento aos colaboradores, os distintos locais que parece que están entendendo e confiando en que isto é algo bon para todos aquí.